Ben, moi boa tarde, obrigada por virdes até aquí, tamén obrigada ao Consello da Cultura Galega, a súa presidenta, por contar comigo para estar neste comezo desta xornada de hoxe, que está inserida nun programa magnífico relacionado xustamente coa visibilización das mulleres actrices na emigración e no exilio. Eu só podo dicir que é un inmenso prazer para min poder partillar esta mesa con xente da altura de Cristina Domínguez, de xustamente Fran Núñez ou de Carlos Vizcaíño. A verdade é que eu creo que son días de festa e de celebración en Santiago de Compostela e no conxunto do país, porque non todos os días, nin todos os meses, temos a oportunidade de que alguén faga unha reflexión sobre algo tan importante como tirar do caixón, poder tirar da gaveta personaxes que moitas veces están ocultas, algunhas semiocultas, pode ser que aí estea María Casares e bota unha manciña, pode ser que outras, pero outras absolutamente cunha lousa enorme por riba, como xustamente é o caso de Manuela Rei. A verdade é que eu creo que nos podemos parabenizar colectivamente por termos, neste caso, tirado desa persoa, desa actriz magnífica, e por, a partir desa recensión biográfica tan importante de Antonio Reigosa no seu momento, que Fran decidise facela súa e facer diso un proxecto que sirva ao conxunto do país. A verdade é que eu asistín onte á representación, para a xente que non a vistes, ide. Eu xa ademais fixen a recomendación de que despois destes 3 días onde está todo reservado que ten que volver, esperemos poder facer xestións para que volva a Compostela e que todo o mundo a poida ver. Creo que hai biografías fantásticas de mulleres impresionantes e que a inmensa maioría das veces non somos conscientes do que temos. Creo que ademais é unha muller dunha forza total e creo que é un acerto, que foi un acerto, xa non só a magnífica actuación de todas as actrices e actores de escena, senón tamén da introdución na súa biografía con elementos que teñen que ver ca actualidade, ca contemporaneidade, así que intentar unir varias reivindicacións nunhas. Asistirei con moitísimas ganas ao que é esta primeira mesa, sinto moitísimo e xa pido desculpas porque non vou quedar na segunda tamén dun interese enorme, a pesar da cara que sabedes que me pon Carlos Vizcaíño, lóxicamente, e a pesar de que me interesa moitísimo, e agora direi por que xustamente o que el vai tratar, o de ser actriz na comunidade galega de Bos Aires nas décadas centrais do século XX, de parecerme, seguramente que extraordinaria a intervención de Arantxa Estévez, que tanto sabe e tanto leva escrito sobre María Casares, e a tamén coñecer algo de vidas tan tamén apaixonantes como a de Dorinda Rodríguez a través de Mari Carmen Lorenzo. Dicía o de Carlos Vizcaíño e o interese de Bos Aires porque o teatro, estas xornadas de recuperación en que o Consello da Cultura Galega tanto leva traballado, estas xornadas de recuperación de historias de mulleres están ligadas ao teatro, e o teatro ten moitas funcións, pero algunhas delas eu creo que ás veces as esquecemos. Por un lado, o teatro ten unha función clara, no teatro galego claramente, de achegar a moita xente a nosa lingua. Hai moita xente que comezou a falar galego, a expresarse en galego, a saber desenvolverse ben en galego grazas ao teatro. Temos que seguir continuando con iso, e se iso se fai nunha cooperación con actores e actrices portuguesas co teatro portugués, iso non vai máis que favorecelo. Todo iso vai favorecer xustamente un mellor uso, moito mellor aínda, da nosa lingua. Creo que nese sentido o proxecto non podía ser máis acaído. Por outro lado, o teatro ten unha función sandadora para todas as idades, espazos de socialización vitais, de lugares onde poidas estar e onde poidas vivir outras vidas. E decía o polo de Bos Aires, que xa mirarei, como sei que logo se grava, xa mirarei con moita atención que é o que ten que dicir Carlos a este respecto, pero hai unha persoa que eu estimo moitísimo, unha muller que ten 92 anos, que se chama Sara Maroto, que marchou dunha aldeiña de Mugardos con 16 anos para Bos Aires e que tivo unha vida moi complicada, moi complicada.
E quen a salvou desa complicación xustamente a través do Centro Galego a chegarse a facer teatro e a chegarse a nosa poesía e coñecer Rosalía de Castro, algo que por suposto non coñecía cando saiu de aquí, cando partiu de aquí, exercitar a memoria, aprender a vivir vidas das outras e aínda hoxe, que xa volveu, xa regresada en Galiza, xa leva aquí pois case 2 décadas ou algo máis, ela continúa aos seus 92 anos dicindo: se algo me salvou na vida, nesta vida triste que tiven, foi justamente o teatro. Tamén, ao mellor, é algo consustancial a algunhas das vidas tristes tamén, en algunha parte, a algunhas das mulleres que están aquí. Así que, por todas estas cuestións, e porque eu creo que gozamos inmensamente onte, moitísimos parabéns a todas as persoas que fixestes realidade, non? O de traernos a Manuela Rei a hoxe, e moitísimas grazas ao Consello de Cultura Galega e a toda a xente que fan posible xornadas como esta. E xa, sen máis, doulle a palabra a Rosario Álvarez Blanco, presidenta do Consello de Cultura Galega. Obrigadísima por estardes aquí. Ben, moitas grazas a Goretti, alcaldesa, por aceptar inmediatamente o noso convite para honrar este acto de hoxe, e moitas grazas a todos e a todas pola vosa presenza aquí, non? Nos levamos no Consello unha semana intensa. Ao final, todas acaban sendo intensas, pero bueno, esta é intensa. Pero día tras día, en todas as actividades que tivemos esta semana, creo que se repetiron continuamente. A necesidade de visibilización, a necesidade do non esquecemento e cousas polo estilo, e de valorización, non? E ese tamén é un acto dese tipo, non? De visibilizar persoas que tiveron un enorme talento, que contribuíron moito no seu momento, que fixeron moitas cousas sin as cales as nosas vidas non serían iguais, ou as vidas dos que habitaron as sociedades que las habitaron non serían iguais, non? E, sin embargo, corren o perigo do esquecemento. En gran parte por serem mulleres as de hoxe, claro. As mulleres corremos moito máis perigo de caer nesa secundarización, nese esquecemento. Pero non só. É dicir, a veces os que andamos neste mundo da cultura causanos un certo estremecemento pensar que incluso grandes monumentos materiais construídos da historia da humanidade, o pouso do tempo os meteu debaixo dunha capa de terra e ni siquiera sabemos que están ali. E entón, se iso pasa con obras que foron obras importantes, que foron grandes túmulos funerarios, que foron templos de unha religión ou outra, se foron grandes habitáculos en que aconteceron grandes feitos no seu momento, grandes feitos culturais, históricos, que non pasará coas persoas? Coas persoas que son, nese sentido, moito máis febles, moito máis efémeras, non? Que todo ese patrimonio construído. E, claro, cando ollamos para Manuela Rei, decimos, incluso conseguiron acadar un gran estatus no seu momento, porque non estamos falando de que agora descubramos que había unha rapaza de Mondoñedo que foi atriz non sei onde, non, estamos falando dunha persoa que foi relevante na súa época, que foi aclamada, que era un nome que todos coñecían, que choraron, que acompañaron ata o cemiterio con grandes mostras de dor a pesar do nova que era, e que, por tanto, unha culta vida para ir acumulando non soamente persoas do seu círculo de amizades, senón fans, digamos, non? Se iso pasa con ela, que non pasará con tantos outros que ni siquiera teñen esa fortuna, non? Porque, ademais, as mulleres que imos tratar hoxe tiñan, ademais, eu creo que outros dous factores que xogaban en contra delas. Unha, o afastamento do lugar de orixe, non? Porque non sempre sabemos os éxitos alcanzados nas sociedades de acollida polos nosos emigrantes ou as nosas emigrantes, non sempre o sabemos. A veces a familia sábeo, pero non dá moito credo. Diz que non pensan que realmente que está á altura ou está por riba de outras persoas semellantes que nos aclamamos aquí, non? E logo, porque se dedicaron a
as teatreiras, digamos, non? É dicir, non descatacaron por descubrir un novo teorema ou por fabricar un avión, non gañaron unha batalla en Stalingrado, non, dedicabanse ao teatro, que dentro de todas as artes é a máis posta en cuestión, incluso para unha muller. É dicir, que andarían facendo elas dedicadas ao teatro? Quero dicir que hai tamén un certo estigma social. Non se trata por igual a todas as profesións, a todos os éxitos acadados, ou non se trataba, espero que a situación de hoxe non se xa de ninguna maneira esa. Pero quero dicir que hai como capas sucesivas que se van poñendo sobre elas e que se invisibilizan, incluso, xa digo, para unha persoa que acadou un gran éxito no seu momento, non? Por tanto, hai que ir ao rescate. Hai que ir ao rescate. E o rescate é un traballo colectivo comunitario. O sea, mala comunidade seremos, e falo de comunidade como pobo que ten unha identidade, que ten unha cultura, que ten unha lingua, que ten uns sinais de identidade que o fan único no mundo, se nós non somos capaces de rescatar do esquecemento as persoas que nos precederon e que son persoas de mérito. E cando falo xa que do esquecemento, eu non me estou remontando, non me quero remontar ao século XIX, como neste caso, ao século XVIII, ao século XVII, remontome ao século XX. Remontome ás 3 décadas que xa levamos con varios motos de moito valor, de moito talento no século XX, e que se nós os seus contemporáneos non facemos nada por guardar viva a súa memoria, os que veñan atrás de nós xa lle botaron unhas cantas capas de terra por riba e o esquecemento está aí xa programado, non? Por tanto, grazas por esta xornada, grazas polo rescate de Manuela Rey, grazas polo rescate de Manuela Rey. Debo decir que no noso álbum, comprobando esta mañá, está desdoando 17, e grazas a Antonio, e grazas tamén a Gamallo Fierros, digamos, e grazas a aqueles que tiñan algunha noticia que tiraron dese fío. Porque, fixadevos, probablemente todos os que estamos aquí teñamos fíos dos que se poida tirar, porque non podemos buscar no deserto, non podemos buscar no baleiro, hai que buscar partindo de pequenos fíos que moitas veces están no coñecemento das familias, dos veciños, dos achegados, que foron compañeiros, dos que un día, consultando un xornal de 1880, toparon unha noticia solta. Estes son os fíos que hai que tirar, por se digo que non é un traballo individual, é un traballo comunitario que temos que facer entre todos se queremos ser dignos do legado que nos deixaron eles. Moitas gracias. Ben, fiando a dramaturxia dito pola señora presidenta, certamente é un traballo colectivo e despois de todo o que se dixo quedaríame destacar a necesidade de agradecemento e que este é un proxecto extraño, porque un proxecto baseado no sí de Antonio Rigosa, cando se chama para ver se había material, se podía compartir, e compartiu todo, no sí dos Teatros Nacionais de Portugal, no sí do Centro Dramático de Viana, no sí do Consello da Cultura para montar estas xornadas por volta a Manuela Rey, no sí do INCIPID, do CSIC, de Paula Ballesteros para estar encima do escenario, no sí do Concello a compartir con nós este espazo para poder construir e facer o espectáculo aquí, e de repente nun mundo, digamos, de esquecemento e confrontación, construímos un proxecto colectivo, o que falábamos, e este creo que é un exemplo de proxecto de como pobo, como país, se queremos, podemos construir e reconstruir cousas importantes, o sí da universidade a facer, onde non visto, pero as manuelas, estas manuelas todas están aquí, no que
E para nós, porque estamos agora, e creo que para todos, porque isto é, sempre digo, como unha especie de estafa piramidal cultural, no que cada persoa que entra acaba dentro da rede e acaba tirando deses fíos, porque é certo, son as persoas, os contactos que tes nun arquivo aquí, alá, e seguimos encontrando cousas. Esta semana encontramos cousas nos xornais, nas hemerotecas, pequenas cousas que van dando pistas de cara onde, e de forma xenerosa, porque moitas veces na investigación o que pasa é que eu descubro isto e guardo. E entón, de repente, Lopo da Universidade di, eu creo que onde está nos arquivos tais, e vai un do elenco nuno e busca e encontra a partida de función. E da partida de función sabemos que entón non podemos buscar porque non ten, digamos, testamento, pero si descubrimos que entón tivo unha familia intermedia. Isto non é no espectáculo, porque é novo. Ou encontramos críticas de Manuela como avanzado o seu tempo, como o que dicíades, non é unha figura máis. De repente hai unha crítica na que di, non podemos, este espectáculo non pode ser analizado por un crítico de teatro. Vamos ter que chamar un químico, que o que se encarga das mesturas extrañas, para analizar este drama en 5 venenos, ou direi en 5 actos, porque o que fixo Manuela Rei aí vai contra todo o que se pode facer en escena. Entón, esas pequenas cousas, que non é spoiler porque non están no espectáculo, que non chegamos, vai por segundo, para cara B, ou para o documental, para quen tire a pedra do seguinte. E gustaríame simplemente iso, agradecer todos os síes, animar dentro desta estafa piramidal a que todas as persoas que saibades dun posible arquivo que teña relación con algún sitio posible onde esas compañías desa época estén documentadas, para encontrar cal era a compañía de Manuela Rei, para buscar cousas, porque ao final imos a topar eses textos de Manuela Rei porque escribía. Estamos falando posiblemente das poucas dramaturgas que temos desa época. É fundamental encontrar ese texto, e alguén o vai encontrar, pero investigar é como lanzar unha pedra ao río e esperar que flote. Nós seguramente pasaremos moito tempo todos rigosa, vos tirando pedras ao río, non flota ninguna, e chegará alguén e vaille flotar, pero non é que lle flote, é que están todas as nosas debaixo. Entón, por favor, seguide tirando pedras ao río para rescatar a Manuela, para rescatar a todas estas outras mulleres que hai, e máis que foron aparecendo dende que saíron das xornadas, xente que nos chamou para dicir, pois eu sei de tal actriz que estaba e que traballou, e xente, digamos, con peso. Eso, para min, digamos, dentro deste proxecto está sendo moi emocionante. Así que moitas grazas e moitas grazas a todos os que viñestes para unha volta. Ben, pois moi brevemente, porque case que estamos xa fora de tempo e aquí o que manda é o teatro, e ao final do día vai haber teatro aquí. Entón, simplemente dicir que Carlos Vizcaíño e eu, que logo tamén pois brevemente dirá unhas palabriñas agora e logo levará unha mesa, pois, como ben di Fran, pois el tirou aí unha pedra, nos recollémola e puxémonos a organizar esta xornada. Como non? Había que facelo. Organizámola sobre todo pensando en dúas cousas. En primeiro lugar, pois naturalmente en celebrar o legado de Manuela Rei e aproveitando o de moitas outras mulleres que fixeron un percorrido similar ao de Manuela Rei. E por iso vamos a analizar aquí o seu legado e vamos tamén a celebralo, non? Ben o dixo a presidenta de todas esas memorias por recuperar, que levamos unha temporada recuperando moitas memorias, e el outro día nunha xornada o dixo, falou de homenaxe. Pois sí, é unha maneira de homenaxear tamén, non? De facelas visibles, pero ao mesmo tempo, carai, tamén de homenaxealas, de homenaxear todo ese traballo, inxente traballo feito. Eso por un lado. Por outro lado, eu penso que vendo o carácter das mesas, sobre todo a mesa de Carlos, tamén preguntarnos por todo ese legado escénico que está no exterior, que nas comunidades no exterior, que
estáse facendo un traballo importante, pero eu creo que hai que seguir profundando. E xornadas como estas, bueno, pois tamén teñen esa parte, non, de tirar a pedriña tamén para ese lado, non, Fran? E toparnos e preguntarnos que está pasando con todo ese legado que seguramente hai que pôr en valor e recuperar. E máis nada, deixolle rapidamente a palabra a Carlos para o que teña que dicir antes de xa comezar coa primeira mesa. Por suposto que fago parte desta estafa piramidal, mas como é tan a vontade, tan conscientemente, ten pouco de estafa. Recuperando as palabras da presidenta de como comunidade, como pobo, recuperarmos todo isto e poñelo en valor, eu non quero tirar unha pedriña, quero tirar un tolouro, un con ben grande, para termos en conta as dúas beiras do Atlántico. Por suposto Europa, claro que sí, máis a outra beira atlántica, porque, aínda que xa se fixo moito para recuperar a inxente documentación de tanta actividade da que aínda non somos totalmente conscientes, é moi urxente recuperar o que aínda non está digitalizado, non está correctamente catalogado, porque os perigos son enormes. Primeiro pola situación política, económica tamén, mas ás veces, para o caso das mulleres, pola prevalencia de inercias androcéntricas, por suposto, e cando se tiran dos fíos, son fíos que conducen de ponto a ponto masculino, e hai que tirar por outros máis ocultos, mas tamén por como están conservadas, depositadas ou armacenadas. Hai un ano, un pouco máis dun ano, eu puiden comprobar como había verdadeiro chapapote encima de documentación valiosísima, que estaba en cuartos, en rochos de parques de estacionamento, e levaban ali 40-50 anos, con todo o pó dos neumáticos, da combustión, etc. E unha desafortunada inundación posterior convertiu aquel pó en chapapote. E as poucas cousas que se poden salvar daquilo, están asinadas por Luis Valle, por exemplo. Entón, temos que tirar moitas e moi rápido para non perdernos, para que non sexa irrecuperável todo iso que fai parte da nosa identidade colectiva. E, por suposto, parabenizarme, como nos parabenizamos todos pola produción e que sexa cos teatros nacionais portugueses, que iso sempre é unha alegría.